Alumnos do IES Félix Muriel presentaron un mercadillo de lixo para sorprender a veciñanza. Con esta iniciativa búscase concienciar sobre a contaminación e o sobreconsumo que hai. Baratito, baratito, plástico de calidade. Desta forma, alumnos do IES Félix Muriel de Rianxo chamaban a atención das persoas que asistían ao mercadillo da Praza de Castelao. Tiñan o seu propio posto co seu particular mercado de lixo, acción na que se traballou durante meses e que forma parte do proxecto europeo People and Planet e que ten un obxectivo principal. Para concienciar sobre a contaminación e o sobreconsumo que hai hoxe en día, porque temos aí de feito posta unha bandexa de mexillóns que representa a nosa cena de Nadal se non coidamos o mundo. En vez de ter os habituais produtos, eles poñían a venda lixo polo que habería que pagar en tempo, non en cartos. Temos aí un pouco de todo, temos botellas, latas, iogures, cables e demais. Eso todo recollémolo nunha búsqueda, por así decirlo, que fixamos no Insti, porque nos decatamos de que había moita basura tirada polo chan. Ata atopamos un cartel de metal de se vende, aí nunha colina, que podía facer dano a alguén, entón quitámolo. Lamenta que a sociedade non está suficientemente concienciada á hora de reciclar ou de desfacerse do lixo no lugar correspondente. O que a min persoalmente me dá rabia é que non será porque non se fala no instituto, que de feito ata se relaciona a materias como economía, ca economía circular, para que a xente non desperdicie todo. Entón, como que parece que estamos facendo o esforzo e non sirve para nada. Nesta ocasión, os seus berros si foron atendidos, xa que empregaron a comunicación de guerrilla para atraer a atención das persoas, e conseguírono. Está tendo máis repercusión da que esperábamos. Pensábamos que a xente non se iba a chegar moito, pero sí, algúns ata nos ofreceron solucións, máis maneiras de facer campaña. Algúns ata viñeron onda nós, dixeronnos, dadesme un folleto, tal, explicádesme. Que afirma que lle gustaría darlle continuidade a este proxecto con máis accións. A iniciativa conta coa colaboración de máis entidades como o Concello de Rianxo, o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade ou a Asociación Galega de Comunicación para o Cambio Social. Como Agareso, como Asociación Galega de Comunicación para o Cambio Social, como que recollimos un pouco este legado, estamos facendo obradoiros en diferentes concellos de Galiza, van a ser 10 concellos, en moitos deles xa os fixemos, entón o que facemos é facer 3 obradoiros con xente nova, poden ser no instituto, como neste caso, ou noutros ámbitos. Entón, despois desos obradoiros, é onde os mozos e as mozas idean este acto de comunicación de guerrilla, non aprenden o que significa a comunicación de guerrilla, que xa vedes que é unha actividade así como puntual, de rúa, que impacte, non? Que conciencia a veciñanza. E remarca a importancia de concienciar a sociedade da problemática da contaminación. Por iso a data desta acción tamén estaba elixida por unha razón. Que o luns, que foi o día 22 de abril, celebrouse o Día da Terra, entón queríamos facer coincidir, foi unha pena que xusto non nos coincidise no día, non? Pero ao final nestos concellos que tampouco son moi grandes, cando encontrábamos unha grande cantidade de veciñanza que podíamos pois convencer de algún xeito, era o día do mercadillo e por iso atrasouse 2 días para que poidese coincidir co mercadillo de Rianxo, que é un momento no que sí que hai máis afluencia de xente no concello. Ao longo da mañá foronse compartindo diferentes datos, todos vencellados co tempo que tardan determinados residuos en degradarse. Cabichas a 12 anos en descomporse. Entre 1980 e 2010, o 40% dos residuos no mar eran cabichas. Comprade a vosa, comprade plástico.